Porque cantando se alegran cielito lindo los corazones. ¿Qué tal? ¿Cómo estades, señoras e señores? Benvidos. Que pasou? Queríades seguir, ou? É que xa estamos no programa. Benvidos ao Voltas co Prato, son as 7:05 da tarde e hoxe é un día moi especial porque teño un cesto, teño números, polo tanto, no Voltas co Prato hoxe hai sorteo! Ahora aplaudide porque é pa vos. Evidentemente. Temos 5 lotes de material de cociña que estades vendo xusto aí diante aí debaixo que vai ser para toda a xente que está aquí no público. Hai mandís, coitelos, receitas de cociña, bueno, hai de todo aí nesas bolsas, neses lotes de cociña. Así que voulle pedir ao público que collades un número e lle pasedes ao resto. Un número. Non colles 3. Colle un e jardo ao final, vale? Veña, valle pasando. Colle ti e valle pasando ao resto. Pero non pensedes que só é pos daqui, Pos da casa tamén hai sorteo, porque se entrades xa no noso Instagram, no Instagram do Voltas co Prato, hai outro lote máis para a xente que está na casa, así que, por favor, participade en @Voltas co Prato, porque aí temos ese sorteo maravilloso do programa. E agora sí, temos que chamar aos cociñeros, así que recibimos con forte aplauso a Xulio Mato, Begoña Vázquez, vamos Pablo con eles. Mira, xa está traballando isto. Que tal, como estás? Moi ben. Como estades? Ben? Moi ben. Pedazo sorteo que temos, Sí. 5 lotes maravillosos aí para toda a xente que está no público, máis outro lote máis para os que estades na casa con o noso Instagram. Así que, por favor, entrade, compartide, dadelle amor e demais, bueno, recibiredes cousas. 5 lotes, 12 badaladas. No, son 6 lotes, o dobre de 6. 12? 12. Badaladas. 12 badaladas, exactamente. Como estades? Moi ben. Sí, A mí non me chego o 31 de decembro, máis. xa, estamos un pouco nerviosos co tema do 31 Eu xa de comprei decembro. todo, Sí, xa tes todo. Sí, para ir, sí, as uvas. Escoita, tes algunha Hai que comprar idea? langostinos, que hai que comprar antes. Espera. Ah, bueno, Tes claro. algunha idea, Begoña, de como 12 centolos, 12 badaladas. de como che gustaría ir vestida? Como me gustaría ir vestida? Pois non sei, teño que pensalo, roxo, a mellor. Non sei, Non sei, non sei. Vermello é bonito, Sí. Na noite de fin de ano. Me ven, además, son rubia. É un negro, zaino. Ostras. Son rubia, non te eches conta. Pero vermello centola. Eu non teño pelo, é meu, é natural. Mira. Que pasa? Mira. Campaña aberta xa ata o 31 de decembro. 12 centolas, 12 badaladas. Abreuse a veda. Abre esa vida. Así que, por favor, votádenos, Bueno. Que queremos ser os que Votade, dean as onde? badaladas. Onde votan? Bueno, Onde que chamen á Televisión de Galicia e que nos voten, xa está. Votádenos. Veña, imos cociñar, señoras e señores, no Voltas co Prato a ver que nos trae Mercedes de Pol. Hola, somos Mercedes, vimos de Pol, somos unha asociación de mulleres rurales Olvido de Pol, de Lugo. Gústame moito a carne de terneiro. Eu sempre a fago a xardineira. Primeiro sello a carne, despois botamos verduras, zanahorias, tomate, pimento, cebola, guisantes. Está para chupar os dedos. Veño a ver se algún cociñeiro me dá outras ideas para poder cociñala. Un beso para todos. La vaca. Señora, mira, Mercedes de Pol, que nos pedía tenreira, que nos pedía unha tenreira de primeira. E para iso, temos isto de aquí. Por favor, poñedeme música celestial. Porque isto é maravilla. Mira. Fixádemos, Que espectáculo de carne, que espectáculo Mira, que de rosadinha, tenreira que rosadinha. de aquí, da terra galega, da boa. Sí, Que señor. ides facer para Mercedes que lle vai a gustar? Pois... Ten moi boa idea, Mercedes. Vou dicir por qué. Porque esa tenreira que dixo ela, Sí. esa receita, faise en moitas casas nos días das festas. A tenreira jardinera. Está riquísima, Sí, está ademais. riquísima, Boa. Riquísima, a mí encanta. A mí encanta. Así guisadiña, con verduriñas, con zanahoria, con guisante. Moi ben. Chup. Nós que Vale. vamos facer? Eu, por exemplo, vou usar... e que hai diferentes partes, non Claro, te porque serves? antes de nada, isto que é? Mira, a tapa da tapa. Isto é unha tapa. Isto é a tapa. Sí. Vale, Pero, isto entón onde esta, está? a tapa da tapa. No. Espera, iso onde está? No teu cu. Que, Bueno, no cu dunha vaca, claro, ver. non teu non. queredelo ver? Sí, claro. Queredelo ver? Pois, señoras e señores, compañeiros do Voltas co Prato, subide má vaca. Dios! Mira que vaca, Non se ve. Que parte é? É unha Vai se ver, vaca vai Mira, se ver. aí tes É a parte de atrás. lonxa ou folla branda. É a parte, o número 12. Ese que ves aí o número 12 Número 11, número 12. é a parte que vamos usarnos. Guau, vale.
Buah, son unhas cachazas está de aquí. vaca, Ese aí. Son unhas boas cachas de vaca, 8 kilos. Esta é a Moi ben. tapa. 8 kilos. aquí. Esta é a tapa. Ahora esta, a tapa da tapa. A tapa. Vale, mira, este de A aquí tapa. é o labio. Oh. Vale, que Pero está xa te mal. descortado. Este é a tapa. Esto, bueno, porque- hai que darle gracias a Mayón, Exactamente. que nos deu... José el- Manuel Mayón. Nos deu Vale. Que nos deu unha masterclass, unha masterclass de corte de como- carne. Mira que cortes limpiños e fixo. Guau. Isto é unha maravilla. Está preciosa, mira que corte. A ver, Mira a que tapa tenra. da tapa, a tapa, o labio. Depois temos aquí o que é a babilla. Este que é o redondo O da tapa. redondo da tapa. Non confundir co outro redondo, Este redondo vou levar eu. E eu vou levar este cacho. Que levas un millón, non? Este vámonos guardar e vámonos... Home, isto é unha maravilla. Isto nos dá para varios programas. Outro día, Sí. espera, antes de que marchedes. Ti que fas? Entón dixeches a receita dela. Eu vou facer como se fora a parrilla, con chícharos e unha salsa de pimenta. A que non lle gusta? É unhas patacas fritas porque foi petición expresa Miña. de Xulio Mato. Non hai Dixo, carne a Non hai pimenta. carne a pimenta Si unhas patacas sen fritas. unhas patacas fritas. Moi ben. Claro. Pois o de Begoña ten moi bo aspecto, o de Xulio... Pois mira, eu vou limpar toda esta ternilla de aquí porque esta é unha peza super tenra. Vale. E vou facer unhos medallós. Ah, Vounos albardar e vai ir cunha salsiña de jugo de carne, un puré de duquesa que xa estou cocendo as patacas. E dixo, as patacas vounos cocer por si acaso, veña que... É unha mazá caramelada, unha mazá así ácida que vamos a ostras, caramelar. produto galego, como nos Sí, gusta, hombre, moi ben, claro. Esto, Mesturando además, a tenreira de Os produtos galegos aquí, entre eles casan de maravilla. a tenreira de aquí, do país, a mazá É que ule tamén. maravilla Buah, esto. que ule- A ver. Xa ule ben, Señores, cociñamos con tenreira de aquí, con tenreira do país, imos con Begoña Vázquez, veña, vamos para... Podes ir cara atrás. pero non... Podes ir cara... Lastimaste con cualquier Non pasa cousa. nada, por que andades cara atrás? Para non dar a espalda. Non dar a espalda a Pero cámara. vamos a ver, vamos a ver. Cal é a primeira vez? Mira. Tú que nos A ver, dixeron as primeiras sí, veces? pero mira, vouche dar unha clase. Mira, Vale. podes facelo así. Podes vir, mira, a cámara está aí, en vez de ir así, podes ir así. Entendes? Sí. Non tens que ir así. No, eu vou non facer como teño pensado. Vale, faino como queiras, faino como queiras. Bueno, Moi ben. Claro. espera, que lle vou Ai. sacar as rebarbas. Arre que? Nada. Ah, o que vai soltando, coitado. Para min é unha das pezas que máis me gusta esta, No, vale? pues grande Porque que é. Ten moitísimas formas de cociñar, Vale. vale? Podémola traballar de moitísimas maneiras. Moi ben. Hai diferentes peces que sacamos, por exemplo, Mira como vai soltando mira. aí. Uf. vale, vamos a meter un corte así ao largo, porque que vamos a facer? Vamos a facer uns taquiños de carne e vamos curar un pouco con azúcar e con sal. Está me entrando o calor, Entón, vamos facer así. Uf. Mira que boa carne, Isto é unha maravilla. Cuanto menos corte, millor, vale? Mira, Ostras. o de especies... Pero como se abre? Normalmente os de especies, bueno, de calquera animal, pero neste caso estamos falando da tenreira, moitas veces teñen as súas vetas xa que vas buscando aí os recunchos, sabes? Xa vas meténdote por aí. Vas por aí. E xa vas vendo por onde vai... Este, sabes o filete? Ter fame. Esto- Quedaches con fame, fagoche un filete, pois esta é perfecta. Estamos empezando a babar, Xuro, xa veu. Bueno, Estou un pouco- non me extraña, Uf, Mira, vámola a limpar ben, aí. Eu agora madre mía. non vou usar, pero todas as telillas estas, o que fixemos nós foi un caldo oscuro, con todas as telillas que te sobran dos despieces e todo eso, máis os osos que lle podes pedir ao carniceiro para facer os fondos oscuros. Malas verduras. Máis as verduras. Ah, porque fixaste o caldo con verduras tamén. Claro. Mira, vamos Dios, alá. como corta, é impresionante. Isto é unha maravilla, Como corta. Tú mira que aspecto, xa solamente isto unha locura. Como se fai isto? Mira, vamos usar un 70% de sal e un 30% de azúcar. Isto é para macerar, non? Azucre. Azúcar, isto é para macerar, Azucre, sí. Vale. Isto é para macerar. Unha cousa, porque igual hai xente na casa que está pensando xa, pero vos colledes a comprades isto para facer un programa moi ben. Sí. Pero a xente da casa, Sí. canto carto hai que poñer para comprar isto? Non tanto como pensas, No, isto debe andar sobre 15, 16 euros o kilo, Ah, sí? máis ou menos. Ah, sí. Sí. Sabes o que pasa? Que tamén estamos moi acostumados a moita cantidad. É todo E eu magro, creo que Claro. é todo magro. Tamén temos que aprender tamén un pouco que cos acompañamentos tamén xogamos un pouquiño cas cantidades. Claro. E é mellor comer bo produto É menos cantidad. e menos cantidad. Vale? Sí, porque de cantidad tamén ás veces somos un pouco exagerados. ¿no? Home, pois sí, por meterlle máis patatas. Ou máis arroz, e xa está. Non pasa nada. Entón, Que pasa? Vamos ter a carne así, no azúcar e no sal, máis ou menos uns 10-15 minutos. Dima, en azúcar e sal, por que en azúcar?
Porque senón entendo. queda moi salada. Ah. Sí. Iba a dicir unha cousa, pero non é. Que ibas a dicir? Nada, non iba a dicir. Que ibas a dicir? No. Día, día. Non digo, non. Día, día. No. Non sei se quero que o digas porque me Eu dixe a sí. directora. Marcha con Xulio. É mellor. É mellor, home, veña, marchade. Vente, que se Xa explico o está, que isto ten que macerar así uns 10-15 minutiños e despois vamos a sacala, vámola a lavar, vámola a secar ben e vamos decir que, por exemplo, cando traballamos con este tipo de... con calquer terreiro ou vaca, pois é mellor sacalas da nevera antes, non? Eso é o que iba a explicar. Sacala da nevera Sí, unha hora antes. Veña. Vamos con Xulio, veña, por favor, veña. La vaca. Bueno, La vaca. mira, a peza de Begoña, que é unha maravilla, pero é enorme. Sí. E a mía é unha peciña pequeniña. Xulio ten unha peza pequena e vos tedes Mira. un teléfono na man, seguramente. 664-483419, ese é o teléfono do Voltas co prato para que nos chamedes, para que faledes, para que nos preguntedes onde está o sorteo? Pois no Instagram do Voltas co prato, así que, por favor, Que chamádenos. sorteamos? Lotes. Lotes de carne de cousas relacionadas coa carne, de tenreira, o sea... De tenreira. Tenreira. Mira como suena. Tenreira. Mira, Bueno. é ese, Ternillas. Vale. Espera, repartimos 50 euros dunha vez, E 50 doutra. no Voltas co prato Da tenreira. da televisión da tenreira. Por Eso qué? é. 12 tenreiras. 12 baladas. Moi O ben. tema que me pido Venga, todo. perdón. Bueno, mira, quitamos as ternillas, vale? Sempre vai quedar algún tendón por aquí, pero Sí. nos cortes máis caros da terreira tamén o hai. Claro. Vale, non tanto no solo mío, pero sí que no entrecosto, tal, sempre hai. Entón, isto non desmerece porque Danos un teña, pouco igual. porque teña un tendonciño por aí que non lle vai pasar nada. Vale. Entón, mira, que vou facer? Isto ten unha formiña así como ovalada, pero vamos xogar un pouco, vamos lle dar forma camán e vamos ter dos medallos. Vale, entón, isto xa nos parece, pa... Por que lle pediches patacas fritas a Begoña e ti estás facendo cocido? Porque vou facer un puré. Ah, Claro, eu vou facer unha receta moi tradi. Moi tradi que normalmente se utiliza outro tipo de carne como é o solombo, pero vamos a demostrar que con isto podemos facer o mesmo plato. está dicindo a directora que o O tema. arreas... Sí, eu arreo, pero teño que explicar as cousas tamén. Claro. Vamos a ver. Como ben dixo Begoña, unha hora polo menos antes de sacar da nevera, Vale. para que non este tan fría e que o choque térmico aquí non sea tan O grande. choque térmico. O shock térmico, vale? Ah, shock, un Shock shock. térmico, shock térmico. Entón, que nos pasa ao revés? Que se non está isto suficientemente quente ou isto está demasiado frío, aquí vai botar espuma. Non nos gusta a E espuma. non queremos espuma, vale? Non nos Entón, gusta. veña, vamos a albardar. Mira, vamos coller touciño, vamos Ah, e coller... vas de poñer touciño ao Claro, redor. eso é, Oh. isto é albardar. Isto é como multiplicar a receita por 1000. Eso é. Mira, entón vamos a poñer ahora aquí un Uf. pau para Vou asegurar, chamar a, para que vou non chamar sabra. a Que rico Mercedes. isto, Vou chamar a Mercedes para que vexa isto. Así que recibimos cun aplauso a Mercedes de Pol. Hola, Mercedes. Hola. Arrímate aquí adiante, por favor. Vale, Mercedes, querías receitas, querías tenreira. Sí. Por nós deso, aquí material temos. Perfecto. Material temos. Xulio. É boísimo, eh? Conte. En realidad aquí. Pois mira, eu vouche facer unhos medallós co redondo da tapa, vale? E vamos facer a grella, pero vamos a facer con esta salsiña que fixemos, a ver se me ferve isto. Con este jugo de carne que fixemos, vamos facer unha salsa espesiña e brillante para cubrir por riba. E vou acompañar cun puré de pataca, que se teña aquí a pataca cocendo, e vamos confeitar unhas mazás tamén, que lle vai de maravilla. Onde teño os pinchos eu? Aquí. Como Mira, ves? desta peza sacamos solo 2 racións, porque é unha peza pequeniña. Digo, como ves sería la complicada? No, isto é moi sinxelo. No, a ver, o sea, ir vais ir ben, Isto digo que... É sinxelo, sí. Sí, moi sinxelo. Mira, isto A xa decisión temos. vai ser túa. E agora que vamos Moi a bien. facer? Para que nos colla un poquinho máis de temperatura, vámoslo a chegar, vamos quitar isto de aquí, e vámoslo a chegar un poquinho ao lume, vale? Para que vaya collendo temperatura, para que, como dixemos, o choque térmico sea o menos posible. Ah, Entón, deixelo aí achegamos por aquí. ao ladiño, vale. Vale. Pero tes apagada a tixola, No, pero teño este calor. Ah, vale. Vale, está. Vale, Vale, vale. vale. Só la prendémola despois e vámonos a poñer ben quente e non vamos a utilizar aceite ni nada para que caramelice guai. Necesitas un calefactor? No, necesito nada. Vale. Entón, mentre o que vou facer é ir limpando un poquinho a mazá. Perfecto. Vale, vamos a facer Moi bien. uns cuarteiros e vámonos saltear despois. Vale. O da mazá cociñada, que tal? Porque hai moita xente que non é moi... Non é moito de botarlle mazán, non? E ti? Non. Tampouco? Non. Bueno, non te preocupes porque vai ir ao lado. Pero sí, Pero vai estar no prato, non? Vai estar no prato ou, se fai falta, no prato do lado. Vale. moi bien. Bueno, pois esta é a idea de Xulio Mato. Agardo que ao final che guste. a Hombre, ver, tamén. ao final o saberemos. Imos ver a de Begoña. Veña, arrímate aí a Bego, por favor. Aquí Pois, va. ben vida. no. Eu non teño Gracias. mazá, teño patacas. Tes patacas, sí. Mas
De nada, Bego. Pataca da boa, da terra. Pataca da terra. Pataca da terra, está do lado da miña casa. Aí Moi está. bien. E pois teñoche que xa empeza a ver un pouquiño de horta, entón son unhas ervillas. Oh, que Mira, ricas. que estuven así soltando así unhas pouquiñas das vainas, das vaíñas, creo que se chaman Vaíñas, vaíñas. vaíñas. Das vaíñas para saltealas. Entón vou acompañar a carniña así. Eso chamanlle, como é? Como lle chaman a iso? Guisante, non é guisante lágrima, Non, xa sei, pero como lle Caviar, chaman ti? Caviar da terra. caviar da Caviar da terra. terra. Sí, sí, home. Caviar da Estes terra. crudos, estes cómense crudos. Sí, Un a ver. pouquiño, sí, eu comeos. Tú nos comes. Sí, pero é por verte a ti. Aí está. Buenísimos. Entonces, eu que vou facer é unha salsa de pimenta, non sei se che gusta a salsa de pimenta. Sí, gusta a pimenta, sí. Máis que mazá. O que teño é... Máis que a mazá. Vale. Teño a carne metida en sal e azúcar, xa vai coller o sal que necesite, xa verás que non sabe nin moito non sal, ten nin moitas- moito nin moito- azúcar. Sí, Eu está a min perfecta. iso teme tolo, Sí, O de Esta que lle queda boto azúcar. Queda O de que mallado. lle boto azúcar, eu cando dixo antes, dixen eu. Ahora o que vamos facer é lavala. Vamos lavar varias pezas así. Aí. E si lle colles aí un cachiño de papel a Xulio, que me olvidei de coller papel, Dame secámola ben. Hai que preparar E vemos as como cousas. xa cambia de cor. No, eso non lle chega, toma. Vemos que o cor que colleu a carne leva moi pouquiño tempo, xa vai cambiando de cor que cortei. Sí, toma a ver. Porque xa se vai curando un pouco. Ostras, Vale, vamos pero facer así estas tres pezas. eu sigo sorprendido con que poñas aí tan pouquiño tempo e xa valga. E que facemos agora? Mira. Agora temos la seca, xa temos que o punto de sal e o punto de azúcar que ten que ter. E onde se lle bota o aceite? O aceite nunca vai á sartén directamente. Bótaselle sempre, se pintan as pezas, porque así nin o aceite se queima, vale? E a peza xa vai coller o que ela necesita. Bueno, tes unha cara, Mercedes, que é un poema agora mesmo, Que curioso eso de botarlle aí o aceite. Eu creo que isto nunca o viste. Eu tampouco. Por mira, Eu menos tampouco. é todo menos gasto. Vale, vale. Menos gasto de aceite. Canto máis aforro. Eu acordo de miña mãe, cando eu antes de estudiar cociña, fritía os filetes nun dedo de aceite. Hola, mamá. Bueno, tenme que dicir, Mercedes, cal das dúas Aí vai. levarías ti para ese fermoso sitio que é Pol. Temos por un lado a tenreira con pataca fritida, bueno, a cebola que ten por aí, as ervillas que lle vai botar, os chícharos. Non sei se as vaíñas as vas aproveitar ao final ou non. As vaíñas non, pero vou explicar depois unha cousa. Por outra banda, tes Xulio Mato que as súas mazás. Teño máis cousas que a mazá, Que decidir xa. No, Ah, podes ir pensar. pois pensarei. Pois a pensar a cadeira A de pensar, pensar. moi Veña, bien. un aplauso para Mercedes que está con nós. Ven de Pol. Dixo Eva Longoria que a nosa carne é marvelous, sí? Para ela foi toda unha sorpresa, pero nós aquí xa o sabíamos, Eva, hecho que hai. Hai máis de 3.700 anos que producimos carne da mellor calidade e aínda hoxe moitísimas familias seguen criando estes tenreiros tan xeitosiños. Rubias galegas pacen aquí e alá levando vidas felices, pero tamén as coñecidas como razas morenas ou seus cruzamentos. E que nos ofrecen estas carnes? Pois unha experiencia religiosa. E ollo, que non falo só de solombos ou entrecostos, para nada. As nosas tenreiras ofrecen cortes de calidade suprema a prezos moi interesantes. Facédenos caso e consultade co voso carniceiro, seguro que acertades, Contádenos en @voltas co prato e lembrade que temos un sorteo activo, un lote, relacionado coa tenreira, moi interesante. A experiencia religiosa é o que tivo Eva Longoria. Cando Eva mirou a unha vaquiña e dixo: a vaquiña polo que vale. Verdad, Xulio? 12. Bueno, eso foi o que lle dixo que lle vendeu. O que lle vendeu dixo o vaquiña polo que vale. O que teño aquí, a pataca escorrindo por un lado, Mira. vale? Vamos deixar que escurra ben para que nos quede un puré sequiño. E aquí teño xa azúcar moreno con un chisquiño nada de auga para que se nos disuelva. Vamos a Aí meter... xa para caramelar a Claro, mazá. vamos a meter unha noz de manteiga tamén. Vale. Vale, tan pronto nos derreta a manteiga, xa vamos chipar para aí a mazá, Vale a vale? soltar aí as mazás, moi ben. Eso é, Vale, vamos a deixar vale. que se nos cociñen un pouquiño. Mira, a tixola xa fumega, vale? Vamos a A baixar un tixola pouco. isto é estilo egrella, non? Eso é. Entón, Vale. mira, vamos alá, Sen nada. sen nada. Bueno, pintei un pouquiño, simplemente pintar, vale? Vale, Un con pouquiño aceite, non? De aceite. E agora vamos a deixar aí, vamos a baixar un pouquiño. E agora, Paga un toque. E agora, mira, aquí, mentras se nos fai eso, aquí xa temos chaule, Mira, o jugo a tope tamén. Vamos a poñer que reduza un poquinho máis. Xa temos a manteiga prácticamente derretida, Guau. mazá para dentro. wow.
A mazá non fai falta usala, se non che gusta. No, pero Se non che eu gusta. teño que dicir que estás transformando o que inicialmente era unha mazá en algo máis. En algo máis, claro. Sí. Pero hai moita xente que non lle gusta a mazá cociñada, pero hai que probar. Hai que probala. Hai que probar. Este é unha E o caldo unha sí que raza ferve ácida. Ten que ferve ferver como o fuerte, demo. sí, que quero que reduza un pouco máis. Vale, para que é Mira. máis concentrado. Esta é unha mazá ácida que co dulce do azúcar vai nos quedar contrastado moi guai. Eu estou... A túa receita... Gustache. Dame Mira, vamos a ir dando curiosidade. por todos os lados, vale? Vamos a facer que se nos faga tamén un poquinho o touciño. Vamos a supoñer que ten 4 lados esta peza, vale? Sí, vale. Pues imos bordar por os dous lados e por as dúas tapas. Claro, pero isto... O que dis ti, en plan, simplemente o pintacho con aceite, non lle botache Sí, nada sí, máis. sí, nada máis, nada máis. E non tes nada medo máis. que se queime? No, non se queima, non se queima. Non se queima, o que conseguimos así é que nos vaya caramelizando, vale? Vale. Ui, eso... Teño un anxo da guarda que me avisa destas cousas. Ah. E o caldo que ti non dixetes nada, Bego sí que explicou máis ou menos... É o mesmo caldo, fixemos o caldo xuntos. Xa, pero para que o queres? O caldo porque vamos ligar cunha poquinha maicena e vamos despois Ah, vamos a para dar un botarle brillo. por riba un pouco, non? Eso, Para vamos a dar un bañar brillo. a tenreira, vale. Efectivamente. Vale deixar así por dentro un pouco... Claro, Un pouco... claro. Sí. Claro, a carne que facemos a grella que facela sempre un chas, porque se facemos moito endurece. Ah, Entón non queremos. vamos con meu año. Gustache pouco feita, al final. Estou moi a top con Xulio, xa. Non te vexo eu. Home, por moitas A gracias. todo isto, non, pero... Benvido á miña mesa. Cuchillada. Bueno, pero mira, vouche dicir unha cousa. Canta. Vouche dicir unha cousa. Onte perdiches. Onde perdín, pois xa terías que vir comigo. A tua medalla. chapa, ahora hai que ir pola Estamos chapa. empates. Déxame vivir. Déxame vivir. Veña, vamos facer unha salsa de pimenta. Veña, va. Que fixen? Viches que marquei a carne nesta tixola. Sí. Depois botelle un pouquiño de ceboleta tenra Vale. e uns grans de pimenta. Ahora vamos a engadir un chisquiño de maicena. Aí. Vale, unha cousa, Bego, ti tamén vas deixar a tenreira así como me gusta a Eu mí, xa non? deixei pouco feita, vale? E despois o que vou facer é terminala ca salsiña. Non sei como lle gusta a nosa convidada, pero vamos a recuperar un poquinho o calor con esa salsiña. Que rico. E aquí non fai falta que cociñemos moito a maicena, porque a maicena non vai dar Claro, sabor non é como se unha fora fariña, non? E agora vamos a engadir o caldiño de carne, este que temos quentiño. Un pouquiño a tope. Mira, isto é un caldo caseiro, isto é unha maravilla, tardas un pouquiño en facelo. 4 horas. Claro, sí, é verdad. Podes, sabes o que ten? Vale. Sabes o que Vale. ten? Que tú podes facer cantidad, metelo nos cubitos de xeo deses, E deixalo. e deixalo no Ou congelador. facer en placas como facías ti. Ou en placas como fago En eu. placas así, en Claro. follas, é verdad. Sí, sí. Pregunta de concurso para a xente que está na casa. Con que maravilloso produto, tamén galego como a tenreira, acompaña Begoña a súa carne? Chícharos, Porque arroz... de chícharos. No, con chícharo. Arroz con chícharos, bueno, Patacas de Betanzos. Novas. Patacas novas. Repolo... Non me sei unha canción. Repolo... Pero non me sei unha canción. Repolo... Repolo de Betanzos. E máis? E máis cebolas. Moi ben, vale, pois normal. chícharos. Non me fagas estas encerronas. 48349, con que acompaña Begoña a súa tenreira? Chícharos. Isto sí que é unha experiencia religiosa. Ter unha tenreira de aquí, unha tenreira de Galicia, rica, boa. Ter a Claro que sí, Begoña ao lado. rubia, galega como min. Exacto. Seguro que rubia. Seguro que era dunha rubia galega, dunha vaca potente, dunha Claro vaca, que sí. dunha vaca boa. Sí, sí. Rabuda tamén un pouco. Veña, Vamos. vou a facer os chícharos. Veña, vamos alá. Que a xente quere ver como se fan os chícharos. Non bailar como bailamos nós, sobre todo eu. A xente Ai, que me quere ver, falta o aceite. quere ver como sabes as cancións e como bailas xunto. Eu sei moi mal as Eu bailo cancións. eu bailo fatal, peor. Mira, vamos alá, un chisquiño de aceite. Vale. Que pasa? Que isto está... o sea, cómese xa así. Non fai Vale. falta que este moi cociñado. Entón que vamos a botar un poquinho de aceite. A Isto salsa- ves che vai, porque este lume sempre vai fatal. Esa miña cociña vai así, daquela maneira. Este lume vai ao seu ritmo. É un pouco revirada. Sí. Vamos, Entonces, lume. un pouquiño e vamos a engadir, así que este un pouquiño quente, ainda lle falta un Ainda lle chisco. falta, ainda lle Pero falta. mira, vamos a facer unha cousa ca salsa. Que vamos a facer? Vamos a Cola. colar para que non leve eses grans de pimenta que non nos interesa, vale, que sea moi suave. Pero vas perder toda a cebola. Non a perdo. Poño xa tiene un bocadillo. E despois, para que a nosa salsa colla brillo, Vale, botar manteiga. vou botar un chisquiño de manteiga. Home, claro. Xa lle queda maravilloso. Xa sei as túas receitas antes de que as fagas, xa. Aí vai, uns dadiños de manteiga, Mira, ves. esa parte láctea que lle vai de maravilla, traca, traca. E agora vamos a remexer un pouquiño, mira, que salsiña. Temos listo
Está máis quente, Vamos a sí. saltear así uns chisquiño. Vai E vou botarlle ter que sal. estar un chisquiño aí. É un chisquiño, sí, porque isto vai así moi mal. Vai. Vamos a sacar as patatas para este lado. Por Vamos a certo, cambiar. é chichero fresco, É chichero fresco, sí É que está. chichero bo. Está empezando a temporada. Claro, non andamos con historias. No, Chichero no. do bo. Aí vai. E as vaíñas, podelas utilizar. Podelas usar para facer unha queres. cremiña que eso vai de maravilla. Está moi bons. Sí. Imos ir a Mugardos. Sagrario, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Como estás? Muy bien, aquí con mi marido. Bueno, pues dalle un saúdo a él tamén. Y gracias. Nada. Como se chama o teu marido? Chuso. Bueno, pues un bico para Suso tamén, que nos está vendo con Sagrario. Mira unha cousa, que gusta vos os dous a tenreira ou vos pasades da carne? No, nos gusta. Home, digo, tamén mira me que, gusta. mira que carne, como vas pasar desa carne? É imposible. Non se pasa Madre desa carne. mía, Claro, madre se mía. pone la boca de agua. Home, normal. Está mi suegra. Bueno, Bueno, veña, por 50 euros, dime con que acompaña Begoña a súa tenreira. chícharos. Moi ben, 50 euros, un aplauso que van para Mugardos. 50 euros que van para o Sagrario. Gracias. Veña, Sagrario, un bico grande para ti e para Suso. Chao. Igualmente. Hasta loguiño. Chao. Marchos con Xulio que me berran, eh? No, eu xa estou. Vale, que se me bota a salsa. Vamos con Xulio. La vaca. Mira, xa teño puré tamén, casi, Xulio está facendo un puré. Le vamos a llevar aí. Que faso? Parece queixo. Non sei, puré. Eso chamase pasapuré. Metemos patacas, sacamos puré. É maxia. É maxia televisiva. Parece queixo. Mira, unha noz de manteiga, un pouquiño de sal e un pouquiño de pimenta. Buf. E mentras, mira, que a carne sigue aí, e mira, Claro, é que a min... e non se queima, É que sabes que pasa? E mira, non botou nada de espuma nin nada. Mazá caramelada por aquí, riquísima. Si non botas como ningún é que é boa. No, se non bota espuma é que estamos facendo ben Vale. o proceso, vale? Que estamos facendo ben, Mira, vale. ahora temos a salsa que xa teño ligadiña. Uf, buah, salsa E como espesou, eh. home, sí, porque botamos un poquinho de maicena. Isto é caldo, un poquinho de sal e maicena. E agora que vamos a facer é tamén para que nos colla un toque late que vai moi ben. Lactosidade como Begoña, Un pouquiño de manteiga, sempre para rematar unha salsa. Mira como aumenta o brillo. E xa temos a salsa lista tamén, que vamos cubrir ese solombo, eh? Estou notando a untuosidade da Sí, tua salsa. gracias. Sabes que me falta nos dous pratos, Que che falta? Pan de cea ou de Xa, usao. pero bueno, pero non... Ou de arzúa, que temos moi bo Non tamén. falamos do tema. Ou de En silleda. Silleda tamén temos un De panazo. silleda, por eso, sí. Un panazo. Un pan bo, un pan bo. Un pan de verdad. Non deses... Isto se Non deses outro. Escoita unha cousa, isto caso che poden poñer nunha cunca para beber. Claro, esta salsa valenos para calquera cousa, eh? Ves? Como ben dixo Begoña, isto sírvenos para ter a base. Isto é eso que venden en pastillas secas que está cheo de glutamato. Ah, sí, que é malo. Pois, que é malo? Pois isto é o bo e caseiro. Dicho Xulio Mato, Sí, no, eso dicho calquera con sentido o teu común. cociñeiro, amigo, é Pues casi sí. nutricionista, podría Entón, ser. mira, no, eso nada, estou moi longe de ser nutricionista. Bueno, pero controla salsa. No, non controlo nada, eu non controlo nada, eu non sei nada. Non sei nada, pero corrixo moito. Ah, vale. Vale. Entón, mira, xa temos isto mesturadiño. Vámonos meter nunha manga para que nos quede así máis chulo. Vale meter para que quede... Ves como Claro. escorremos ben a pataca, entón quedanos un puré espesiño. Ostras, pero quedouche moi ben o puré. Buah, Isto é unha receita de festa Parece- de Pascua, de sábado, de venres, de parece luns. plastilina, está super guai, Sí, Plastilina. Eu vou che dir unha cousa. Está moi guai, Pero, pero tendo isto aquí, home, pero ten que ter un acompañamento, non? Non vai ser todo... quero que miredes a carne por última vez. Aí está, mirad a carne, mirad as mazás. Porque é un mira, como se acerca a cámara sabe. A cámara vai buscando o sabor, o país, vai buscando Galicia. A única, a tenreira. Aí está. Vale, sal. Mira, eu xa botei por un lado, podemos ir botar cantidad sin medo, porque non nos vai quedar salgado. Porque aquí xa temos unha costriña que impide que entre o sal para dentro, vale? Vale. De feito, seguramente cando abramos vamos ter que... Teño que marchar co público, Bueno, deixes pues, vir. marcho. Veña, va, vamos co público, vamos para lá, veña. Atención, Atención. E Mercedes onde vai? Aquí. Ai, Mercedes, vente para aquí, ó. Vente para aquí. Mercedes, deronche un papel a ti, pero bueno, casi que... Bueno, a ver se sacas o teu. No, gardo aí. Como saco meu, Vamos alá, terme que sacar 5 números rápidos para ver quen gaña. vou cerrar os ollos porque estou dos... Vale, cerro os ollos, va. É que só estou vendo. Dame dando un.
Ide celebrando, O 8. Vale. Veña, moi ben. 5 lotes que estamos sorteando. O 14. Dame outro. Toma, 14 aquí. O 14, moi ben. Vale, outro. O 21. O 21. Pero un pouco de emoción. De un pouco de emoción. 21. O 17. Pero acabas de facer trampa. No, que tiña aí unha má acabo de tirar. O 17. Porque vou no remexer. O 17, moi ben. Canto levo? 1, 2, 3, 4. E por último, o 16. Pero celebra un pouco. Tiña sorte ao meu marido. Mira, Bueno, despois damos vos as bolsas, vale? Despois xa repartimos todo. Veña, vamos con Begoña. Vamos para lá. Vamos con Begoña. Despois xa repartimos. Van mandís, van coitelos, vai de todo. Veña, tira para lá, tira para lá. Vamos. Despois xa vos lo dou. Aquí. Listo. Ostras! Buah, Pedrín. Mira. A pataquiña é que fixen rematei a salsa con toquiño de nata. Vale, que é o típico así. Non che gusta a nata? Aparto xa entonces, Mercedes. pero que... Mercedes, tamén che digo unha Tampouco cousa. non me gusta nada. Digo eu, Eu vou hai defender por problema. unha vez, pero... Non, poñémola É aparte, broma, mira. É broma. Se queres probar, próbalas. Se non queres probar, non probas. Sí, mira. Bueno, Begoña, bueno. Pero bueno, Ibas está tan rica, ben. Ibas tan Poño ben. yo outro plato. Iba tan ben. Ibas tan ben. Pero boto yo os chícharos e xa está. Mira, eu o que faría ahora é salsear así, un pouquiño, e rematámoslo cos chícharos. Que maravilla. Así. Señoras e señores, pido un fortísimo aplauso para a maravillosa Begoña Vázquez. Gracias. Si alguén sabe cociñar tenreira, é ela. Vamos con Xulio. Home, Porque este tamén sabe. Atención. menos mal. Tranquilo, Bueno, tranquilo. Mira que maravilla, a mazaxa che puxen aparte, vale, separadiña, para que non che... Venga, traemos a tixolapa aquí e vamos coller a carne, Quitello... quitamos o pau, Aí está. e ahora con esta salsiña que temos Uf, aquí que tan bonito, estupenda, Xulio. vamos a Que ver, xa verás bonito. que gusto e que brillo lle vai dar. Venga. Uf. Con isto, todo o que fagamos de maneira natural na casa vai ser sempre a sumar, Mira que salsiña máis doada. Eso que levo por aí branco, que é? Que lle botaches por aí? Isto é puré de pataca. Pois, señoras e señores, pregunta de concurso. Con que acompaña Xulio Mato o a súa tenreira? Con puré de pataca. Con puré de pataca. 664-4834-19. E agora sí, si alguén, ademais de Begoña, sabe facer unha tenreira, é Xulio Mato. Un aplauso para él. Gracias. Imos probar, Mercedes, va. Para, ao cabeceiro da mesa. Aí diante, non, a dereita, estamos cobertos aí. Uf. Bueno, vai empezando, co que che trae Xulio, vai xa dándolle, porque vai, agora aí. mesmo estamos A en mazaxa está Galicia preparada. inteira, mirando para ti. Ti vai dando, vai probando, que agora ven Begoña. Nós imos repartir cartillos. Imos a Foz. Rosa, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Como está, Rosa? Bien. Estuve los jueves contigo. Ah, estou hecho xoves aquí. Sí, Joder, fiquei pues- guapo contigo. Pois, eso é porque nos botas moito de menos. Por eso chamas. Pode vir cando queira. queiras. Veña, por 50 euriños, con que acompaña Xulio Mato a súa tenreira? Pois con pataca e mazá. Váleme. Un aplauso para ela, Moi ben. Rosa, un bico grande, gracias por chamar. Gracias. Hasta loguiño. Chao. Hasta luego. Chao. Pois moitos parabéns aos dous, Por moitas gracias. Moi ben, Espera que se me vai a Sí, cazola. apaga eso. Bueno, tamén- Moitos parabéns aos dous, Tamén porque... tiña un compañero que sempre decía que cando o produto é bo como este, No, moi hai ben, que ter cuidado de non Non escarallalo. escarallalo, No. xa está. Nada máis. Imos alá. Mercedes de Pol, despois de probar as dúas receitas, quen gaña o a voltas co prato de hoxe? Sinto moito, Xulio, pero... Begoña Vázquez, a 11ª. Aí está. A victoria número 11. Señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade. Cora Galega e ás 10 da noite a penalti na Radio Galega. Chao.